ventanas, por que teñen esa forma ovalada? Bueno, en forma de huevo. Eso é en forma de huevo. Porque todo, mira, aquí todos son os símbolos do huevo. O huevo no cimo das serras, no cierre, porque o huevo, por qué? O huevo é a vida. Por todos procedemos do huevo. Isto é un símbolo da creación. There's a garden hidden beyond this troubled calm, where wounded hearts are bidden to heal their hurts of time. Not that their hearts could harden, whose passion vows were true. But like the flowers of that garden, they bud and bloom anew. They bud and bloom anew. Of a dreamy river, amid poppies and asphodel. Isto fixeno eu coa miña idea, co meu sudor, e aí está. Maderoteca mágica e poética, ese é o título do museo. Explícamo. Dormíamos aí un irmão nesta habitación, con esa ventana, entonces eu quería ver amanecer, porque era pechada, non tiña cristales. E despois fixen esta de cristales, esta que está bella xa. Esa xa desapareceu a casa, desapareceu a ventana, desapareceu todo. Quedou a foto e a historia. E eu quería ver amanecer. Entonces fixen unha, porque a ventana era cerrada, non tiña cristales, e eu quería ver amanecer. Entonces fixen a ventana de cristales. Cantos anos tiñas? Cantos anos tiñas? Pois tería 12 anos, ou quería así, por aí tería. Porque esta fixen andando cas cabras. Porque isto está feito a mão, ainda non tiña máquinas, nin tiña luz, non había nada. Cando iban ao monte. Como se chama isto, Urbano? Esta era para facer o lume. Isto collese así, e un seixo así, e botaba chispas. E pois cun trapín, pois encendía o trapín. Cun trapín ou ca erva seca? Isto tiñano os que eran fumadores para facer lume. Ostras. Papá, esas esculturas de aí, que significan? Eso é un matrimonio e esa é unha filla, a filla que tuveron. É porque está en forma de peixe. Porque lle saliu a mitad peixe e a mitad a cara humana. E esa mau que ten un dedo máis largo? Esa mau é indicando por aí para outro sitio. Sí, siga de dirección. Isto é o rabo dunha uz. Por exemplo, sabes que as uces no monte son así de altas, non? Sí. Entonces, cando ardía o monte, isto quedaba blanco. Dentro dunhos anos, pois quedaba así. Entonces, esta planta de lume e dá como unha bombilla. Isto colgábase así no murillo e hasta que chegaba aquí, pois todo era luz. Era a luz que había, a luz do ardente. Isto chamase ardente, porque arde. Sí, e consúmese lentamente, ten unha luz blanquiña moi chula.
empezaches ca poesía? Bueno, empecé ca poesía, pois cando empecé co museo, porque todo é unha trayectoria, todo é non sei, unha cousa trais outra. Caurel de cores, luces e sombras, que fiás do tempo neste silencio dos altos ventos do pensamento. Esta papá que era? Esta? Esa está pisando o mundo e veio o mundo ali e bota as maus á cabeza e dice o mundo é este. A mau esta indica o lugar, esta é a perfección e aquela a vitoria. Dice, nas maus, esta é, ten, como explicabas, Claro, na vida hai que ter unha dirección, un camiño, facer as cousas ben, a perfección e obterás a victoria. E esta papá... Unha princesita árabe. E eso ten que ver algo con Paco? E este vai ca cruz na cabeza torcido, co peso da cruz. Da religión. Esa explicaba antes moi ben, é unha representación do peso que supón a religión para as persoas. Que refleja toda a miña familia, e os anos 80, os anos 80, e o círculo de pastor, agricultor, as profesións, comercio, escultura e poesía. Isto é o árbol familiar onde salen as 4 fillas, 1, 2, 3, 4. Este é o círculo, Lola e Urbano, o lazo que nos uniu e o ramo das 4 fillas e os anos 80. Eso fixo vos 80 anos. Esta fixera cando cumprín 80 anos. Entón, na súa vida que está marcado polas profesións, non, pai? Sí. Pastor, agricultor, as profesións que te refires ao de carpinteiro e isto, o outro non eran profesións, o do comercio e depois en grande a última etapa. Que é isto? De onde o sacaches? Eso, no Serradero, pois un día fun por aí e vin este casqueiro, porque aquí salía un trozo de casqueiro, un levante. Entón fixen eu o ramo aí, e esta era unha matriz que cortaron o árbol, demoucaron, entón fixose co tempo esta matriz, ca medranza. Entón coloquei eu a cara aí, a mau e ao mundo. Sí, mira, isto era unha peza inteira. Isto era un tronco, un casqueiro do Serradero. Que estaba tirado. Aquelo era un cacho do casqueiro, e isto era a matriz da base. Todo isto... Entonces vino eu e aí teis unha escultura nacida de corazón. Isto é cerdeira. E isto é teixo. E isto é buxo, castaño e buxo. Isto é chopo. Cal é o proceso desto, papá? Explícaño. Explícalle isto. Bueno, estos son reliquias. Esta... Tú sabes que nos árboles salen borrugas, pero o que tens que facer, isto forma parte da piel do árbol. Tú tocas isto e non podes, ao sacarlle a piel, non podes, tens que botar nun caldeiro fervendo con auga, entonces escapota a casca, sin rayalo a base. Porque tú veis aquí e non veis raya ninguna, porque isto hai que sacalo con moito cuidado. E despois púlelo, que lle fai? Non hai nada que pulir, nomás que darlle un poquinho de cera e xa está. Porque se nós lijamos isto, quitámoslle a base, quitámoslle o brillo, quitámoslle o nacemento, quitámoslle o crecer. Isto é naturaleza viva. Cabanas perdidas en erva que lle botar. Pastores fuxidos, gadañas sen segadoras, montes a devesa, leiros a monte, hortas a silvas, camiños a monte, camiños sen xente, camiños sen pés, nomes perdidos no silencio do olvido. Tan che ben por eso.
Lembro cando todo era eterno, todo pasaba lento, o tempo estaba lento, cada sílaba en nós. A vida estaba sendo unha lección. Penso en todo o que fun vendo nestes ollos de neno, as imaxes eternas que este corazón guardou, e con cada ferida vivir nunha mentira con moita dor. Agora resido nos silencios deses teus ollos verdes que se tornan máis verdes cando llega a luz do sol. Bendita esta verdade, bendita liberdade, bendita que benditos nós. Lembro como nos coñecemos, o teu sorriso ledo, confianzas, brinquedos, como un pico